Opa, xenteña da boa! Aquí o lío, escumando un caldiño de peixe que dá ganas de coller a tarteira aquí emborcada na boca directamente, que xa non sei se facer unha sopiña de peixe, coa recendo que teño agora mesmo na cociña. Todo isto o retiramos. Vale, aquí teño unha verduriña, unha cebola, un anaquiño de cebola, un dente de allo, un pouquiño de loureiro, 2 follas de loureiro, perexil e unhas cabeciñas dun peixe que lo vou dicir agora, cando chame o gran Rafa Durán. A ver se me trae un bo material do bo. Imos a facer unhas xardas en salsa verde, cuns mexillóns. Salsa verde vai así, pero os galegos somos moi pataqueiros. Entón, esa salsa verde ten que levar un fondo de pataca. Podemos facer de diferentes xeitos. O que imos a facer hoxe é cocer a pataca no mesmo caldo onde fixemos o pescado. A pataca e o chícharo. E imos incorporar os mexillóns. De abrir os mexillóns, escoí este caldiño. Con este caldiño sabedes a onde vai, verdad? Aquí. Mira, este pouco que queda aí fora. Fora. Eso non. E outro pouquiño do caldo dos mexillóns tamén o guardei. Aquí o teño. Porque xunto con aceite de oliva e un pouquiño de vinagre, este caldo de mexillóns vamos a deixar macerar a vianda durante 10-15 minutos e vamos a sentar despois na tarteira. Vai estar estupendo. Bueno, donde hai a mellor xarda de Galicia? Eu penso que toda a costa galega, depende de onde lle pete para hacer ese día xarda, pero toda a costa galega estamos plagada dun pescado azul impresionante. Teño a sardiña, o xurel, a xarda, as agullas, moitas caen, o curricán, ou caían, xa non son tempos, hai que respetar o mar agora. Bueno, pois a ver por onde anda, porque isto sí que é unha incógnita, non? Porque cando dis queixo de Arzúa, pois está en Arzúa, non? Choco de Redondela, pois evidentemente choco de Redondela, pero xarda, de onde? Rafa Durán, ¿dónde andas, compañeiro? Ola, Xoanqui, amigo, oído no Porto de Sada, chef, na provincia da Coruña. Porque se queres xarda, eu leveche xarda, xurelo, e xouba ou xardiña, o que queiras, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Por certo, sabes ese que están dúas xardas e dille a unha a outra, sabes que temos unha memoria de 3 segundos? E respóndelle a outra, E dille a outra, E a outra, E dille a outra, É malo, non? Boa pola xarda, mellor. Déixame ver o corpo dourado polo sol primeiro do mes de abril. Ergue tus más até que cheguen ao ceo, collas estrelas foron feitas para ti. Teu corpo xeitoso e do sobor da area, o teu movimento como a soldas do mar. Estou con Manolo, patrón da Tenencia, o barco, este barco que teño aquí detrás. Efectivamente. Que vos, xarda, colledes ou non? Collemos, a ver, ahora non estamos en campaña de xarda, a que entrou esta noite é esporádicamente. Ahora mesmo estaríamos en campaña de sardiña. Sí? Pero, bueno, por razóns burocráticas non se pode coller. Pero que pasa, non hai sardiña ou que? A ver, está o marcheo de sardiña, pero a nós prohibíronos, diz que se agotou a cota, e prohibíronos pescala. E daquela, pois estamos traballando o xurelo, e xarda ou bojas, ou que podemos. Entón, xarda hai. Eu teño que levar xarda ao cociñeiro. Hai, e máis hai xurelos tamén, jardados, para que levedes as xardas ou os xurelos, o que queredes. Igual o xurelo levamos o equipo, iso xa veremos, Xoanqui. Con que técnica colledes esa xarda? A ver, isto é un barco de cerco. Con que arte, perdón? Arte de cerco que se dedica a especies peláxicas. Eso son as especies que están máis contra a superficie do mar. Vale, eu son fillo de mariñeiro, pero imagínate que non o fora e me tes que explicar que é o cerco. Vamos a ver, o cerco é un arte que é rectangular, que leva por arriba corchos que flotan na superficie, non vai ao fondo nunca, sempre queda a flote, e por abaixo leva plomos con unha jareta, con un cabo que se chama aquí llave, nós chamamos de llave, nas Rías Baixas jareta, e unhas anillas. Entón, ti rodeas un cardume de peixe, unha mancha de peixe, rodeala, se cerra o aparello por abaixo como se fora unha bolsa, unha mochila, de xareta, entón, depois vas metendo por outro extremo. O sea, vas facendo unha bolsa. O sea, con esa grúa que tes aí, iso é que... Axudádenos con iso. Eso é. Vale, e por que tan boa a xarda que colledes aquí? A ver, porque eu penso, sinceramente, que o peixe noso, da nosa costa galega, é o mellor do mundo. Non é que sea bon, é superior. Para a xente que non entenda, calidad de augas, o pláncton, a comida,
e todas as adversidades que comprende, temperaturas, corrientes, que traen moito nutriente, e as augas nosas, a ver, son especiales para todo peixe e todo marisco. A ti gustache... Sabe todo o mundo. Gustache este traballo ou non? A ver, é que eu, mira, vouche contar a verdade, eu levo 40 anos oficiales. Sí. Os que ando vinde cativos sin enrolar non contan. Levo 40 anos ao mar, este oficio, dos cales 36 un patrón de pesca. Entón, é a miña vida. A ver, para mí non é un traballo, é unha forma de vida. Entendes? É que a forma, por iso che preguntaba. Claro, claro. E che cortei porque a pasión coa que fala este home que envolve é un tipo que lle gusta o que fai e notas. Claro. Creo que viñemos ao sitio correcto, Xoanqui. Non sei se che valerá esta xarda. Vale, Home, está pescada con moito cariño, Ademais de sada. Nos vale, home, que nos enteremos o cociñeiro. O equipo de campo, que depois temos outro equipo ali en Sin plato. problema. Xoanqui, aí cho mandamos, dá boa conta del e estaremos atentos a ver que fai con ela. Moi ben, seguro que vai facer algo ben e que aproveite. Gracias, capitán. Veña. Sí, señor. Aí está. Xente besada. Aí está, sí, señor. Mirade. Virguería, Virguería, oiches. Frisquiña, miel mica. Vos enseñar como... A ver, Isa, ven xa para estou aquí, que me estaba arranxando para ir mercar. ven para aquí. A ver, aló que faz? Sí, no, te quieres ver Que a mesa. pasou? Dixeches que ibas a vir e xa te chamei para que adiantaras a visita un pouquinho. Moi ben, É pois que teño veña. un pouco de chollo para Oxe, ti. Home, e penso a me ver. chamas. Bueno, home, a ver, non todo vai ser papar, non? Botas unha man, ven Home, aquí. a ver, aló, que andas Bo. a facer hoxe? Mira, Mixillo. temos aquí dous cuncos, este e máis este. Non? E que fágolo? Aquí botas a vianda e aquí botas a cuncha. Espera, que vouche enseñar. De que? Mira. Ah, va, dos mexillóns. Os mexillóns. Vou facer unha salsa verde con xar de mexillóns. Ai, a xarda ten pintaza, A que madre sí? mía. Pichiño, Mas a mí Bon. gustame moito, tamén. A min tamén. Sí. Todo peixe azul. Mira, así, A esta- este non ten peliño. Entón, se non ten pelo, vai directamente, axudaste con unha Ca cuncha, cuncha, sí. E para vale, dentro. vale. Pero a ver se ten algún apeliño, e enseño como se quita. E veñen sin pelo. Ai, que ben cocin hoxe os mexillóns. Xa, mira, a ver este, pero é o este, non? O do medio, ves, a ver. Mira, o que faz é así. Toma. Colles o pelo, agarras así, pechas o mexillón, e así non sale a vianda. Ai, que teño pelo solo, que ese... Pero a veces sale medio mexillón e queda aí, e despois o tiramos é unha pena. Home, Entonces sí. así queda o mexillón enteiro. Ese non é dos bonitos, pero bueno, vale igual. E despois, Vale. para quitar a vianda enteira, rascas así e xa está para dentro, vale? E mentras Teño que cascar toda esta cunca. Por favor, sí, claro. Fanche falta tantos. Sí, bueno, non me falta, abondo. Van a ir despois, pero fan me falta. Así, vale. Escoitade, mirade. Temos, cortámoslle, vou botar aquí nunha esquiniña. Non tes limón, logo, facían falta un, para levar. Limón, Pa casa. aí mira na neveira. Vale. E cortamos así con as tixeiras, vale? Aquí igual. E aquí igual. Así. Deixamos aquí. Aquí, bueno, isto podo botar aquí. E xusto por debaixo de onde está, isto lo fai o peixeiro, Tampouco non va de salir e non hai problema. Xusto onde está debaixo da aleta, xa descartamos. Con esta cabeza estuvemos facendo este caldo. Xa vou, As cabezas dos outros. Ti tira para adiante. Vale. Abrimos. Eso, E quitamos a Espai. tripiña. Pa fora. Moi Aí ben. está. Collemos, estou aprendendo a xenta como se limpa. Bueno, ahora estou, porque o ideal é isto debaixo da villa, sabedes? Poñemos a villa e tal, con unha táboa, e queda todo isto máis limpiño. Moi ben. Moi ben, Continuamos. Somos un equipo. Somos moi bo equipo, sí. Mira, e así buscamos a espiña. Unha vez que asentemos na espiña o coitelo aquí na espiña, na parte de arriba, e cando botamos para atrás. Vale? Ese así. Vou me dar algo de presa que Aí está. chego a marchar. Mirade, e aquí xa temos o bistec de xarda, xa feito. Non precisa, por outro lado, exactamente igual, e listo. E agora, aquí ten unha espiña central. Podemos ya quitar ou a deixamos. Eso como que irades vos. Non fai falta limpar tanto vosotros na casa, pero eu teño... Estades me vendo. Ben, aquí tedes outra espiña, vedes? Aquí. Entón, o que facemos é coller por a parte de arriba, vedes como vai saindo?
Aí o temos, aí o temos. E quitamos esta parte de aquí, vale? E agora temos outra aínda, quédanos a última. Repito, podemos facer así, porque esta é fácil a topar. Pero aquí temos outras espiñas. Aquí podemos coller unhas pinzas especiais e tal, ou se non facemos así, deixamos nunha banda a espiña e na outra a carne. Entón, chegamos hasta abaixo, aí, e sacamos o lombo. Que atento estás, Vedes? Estou aquí choiando moito, Estás sudando, non? Xa me podo imaginar. Que tal, como vai iso? Ben, moi ben. Arre, carai, moita cuncha e pouco hai. E aquí temos o lombo da xarda. Aquí temos un lombo e para sacar outro lombo. Por aquí, vedes, ahora sí que o vedes ben, de como vai a espiña. Vedes a espiña que queda toda aí? Repito, estades na casa en confianza, vedes que se perde moita carne? Bueno, pois deixade, vale? Despois cada un que espinique. Cas pinciñas tamén. Pero se non, este é o xeito de quitar os lombiños de xarda, vedes? Apartamos aí e agora o único que temos que cortar é a pel. Sen máis. Tengo que facelos todos logo, Ben. vexeches? Bueno, veña, deixa así, anda si queres. Cheche, chega. É que non sei para que queres o limón e todo iso, xa me dirás. Para levar para a casa. E temos os lombiños de xarda. Ben, vounos deixar aquí. Falma estas dúas de facer os lombos, pero fajo despois, porque mentras tanto o que quero poñer é a pataca. O que é a salsa verde enseguida se fai. A pataca vai nos levar eses 20 minutos aproximadamente, non? Bueno, que estás a facer, ei? Nada, o que me dixeches? Como nada? Bueno, o que me dixeches, a ver, hai que Bueno, xa catar... dicía... Mira, fai un favor, Oye, pero A ver, tío, estaba son así. cantando, a ver se eran tigres de verdade. Pero ti non tes vergonza. E para iso, e o limón? O limón o querías para eso, trampulleira. máis para levar para a casa, ora outro cachiño levo, xa. Non te preocupes, xa non che mancho nada. A ver, a comida hai que probar, Xoán, que senón... Si, hai que probar. Cantos probaches? 2. Probaches 2? Sí. Dous Tan que? vos, tan vos. Están vos. Tan vos, tan moi vos, Claro. Ademais son vos, mira, apenas traen pelo. Vouche dicir unha cousiña. Vaite, Vale, esto, levo- botas as jaliñas, sabes? Vale, O ok, limón ahora. sí, tamén levo. Esto Veña, nin esto de tamén, coña é levo. o limón. Veña, eso pas jaliñas, fai un Ai, favor. xa verás Isa. que ovos me saen aquí. Non te preocupes. Vale. Hoxe non fai falta que estés me enfadado, Vale, que veñas a por veña. un tupper, porque non Chao. vou a ter tuppers. Hoxe. Bueno, Onde está? Ai, que susto, que pensei que os levara. E que ao final me deixa sin eles. Ao final me deixa sin eles. Nos rimos, é moito esta Isa, é demasiado, Ai, Dios, agora teño que poñer a que terminar de cascadeo esta muller. Bueno, védelo xeito, non? Ben, rematamos estes que quedan aquí. Este non me gusta, non ten boa pinta. Sí, porque ao final vou ter que aproveitar todos. Porque ademais podíamos poñer un pincho ou algo así, bueno, me chega. De mexillón son vos, Aquí, os mexillóns, o mexillón galego é impresionante. Sexa como sexa, é dicir, do norte ao sur, non me decanto porque desde Lorbé, que o teñen aquí en Sada, os mexillón que hai frente á costa, esta costa é un mexillón que ademais está petando o Atlántico puro aí, pero desde arriba hasta a ría de Vigo, da Garda, da Aldán, da Arousa, non me atrevo a decir o mellor mexillón. O mellor mexillón, sabedes que é? O galego. Sen máis, o galego. Bueno, con isto, vou facer un stand-by coa historia. Imos botar un pouquiño de auga de cocción do mexillón. Unha cullerada de aceite de oliva. Aí. Un chisquiño de vinagre. Sal e pementa. Un pouquiño, sal xusto. Sal, nada, porque vai a auga do mexillón. E un pouquiño de pementa. E agora damos unha voltiña. E isto, dentro de 25 minutos, que cando teñamos feito xa o prato que imos a facer hoxe, cada un delos o vamos a asentar no empratado. Non vai a ir nin a tarteira. Vai quedar espectacular. Cando o comensal meta o mexillón na boca, vai a topar ese sabor paralelo á salsa verde que dai un toque moi, moi rico. Ben, por aquí e por aquí. Vale, vou facer unha cousa. Imos a chiscar un ollo. E o que vou facer é pelar esta pataca
pelar a pataca, asentala aquí no fondo, incorporar os chícharos e nese momento xa comezo a botar o caldo dentro para cocer a pataca. Sin máis, é un chisquiño dun ollo para preparar isto, nada máis, hasta agora. Ben, perexil, un borramallo, salsa verde chámase por algo. Entón, aquí importante tamén, bueno, xa veredes, non vamos botar hasta o final, senón perde toda a clorofila na cocción e de verde convertese en marrón ou uno que lle cadre. Un platiño ben picadiño e reservamos así un pouco, vale? Vale, fora e trapo. Vale. E agora, o caldiño que temos aquí. Cazo. Un escoador. Un coador aquí. E a pataca ista, vamos prender o lume. Aí. E aí. E a pataca ista, cubrímolo co caldo de peixe. E imos a cocela nese caldillo de peixe. Non boto sal, non boto nada, porque teño xa completamente regulado. O caldiño xa ca sal. Entón xa lle vou a aportar. Cantas veces falamos de que falamos da pataca como transmisor de sabor, non? Si a pataca cocémola, pues, na que cocemos así sabe a pataca. De feito, nas caldeiradas, eu doulle tanto valor, evidentemente, faz unha caldeirada dun peixe que estás pagando 50 euros o kilo por él, como pode ser un San Martiño dos Bos. Entón, estou falando un pouco deste xeito, dunha maneira informal, pero sí que é certo de que a pataca machucada é unha caldeirada que é brutal, é moi rica, e cando facemos ao forno, que comento que deberíamos de facer máis pataca da que nosotros precisamos, é dicir, hai unha cousa moi clara, cando facemos a pataca panadeira, ao forno, e enriba sentamos un peixe, non queda ninguna. O peixe comese todo, pero pataca non queda ninguna, está boísima, boísima. Pois aquí igual, non vai para o forno e tal, pero coce na auga do propio peixe. Aí, eso e uns chícharos. Queredes que aparezca unha ceboliña polo medio cocida e tal? Vale, de acordo. Ahora, aí está todo o sabor, O sabor da cebola, o sabor que ten de loureiro, o arrecendo do caldo, explica perfectamente o sabor que ten. Continuamos. Nesa tarteira, imos a facer a salsiña verde ca xarda. Para iso, fondo de aceite de oliva virxe extra. Un fondiño. Ben, prendemos. Aí e aí. Isto xa comeza a ferver en nada. Xa está botando unhas burbulliñas. Non queremos que se evapore, non? Entón, ben, temos o caldo perfectamente salgado xa vai coller, e aquí o 9 baixamos un pouquiño. Aquí non interesa que a cebola este moi torrada, igual que outras veces buscamos o torrado desa cebola, aquí non. Aquí interesa sobre todo que este brandiña. E a cebola adentro con ela. O allo, non falte. Por favor, que non falte. O allo con a ceboliña. Temos a cebola. O do aceite, explico que é porque vamos a facer cunha salsa branca. Unha bechamel en vez de leite, vale? Botamos un pouco de caldiño ou de viño. Por lo tanto, precisamos esa pequena, un pouquiño máis de aceite, 2 culleradas máis, precisamente para facer esa salsiña, para ligala.
unha folliña de loureiro. Aí o deixamos. 2 dentes de allo. Fora e fora. Aí. Picamos en anaquiños que non falte. E agora vou vos contar. Vai o viño branco. Nese caso é un viño branco amontillado. É un viño branco que ten esa acidez tan característica, non? Xa embellecido e demais. Este, para os peixes, eu que estou enamorado, non? Calquer viño, desde logo, o decimos, non? Aquí ahora mesmo na Galicia, Ribeiro, Godello, Mariño, da igual. Pero se temos este amontillado, este facía o meu pai nas caldiradas de polvo, e cuidado, con el. Dáballe outro xeito. Moi diferente. Ben, o teño no 5, vou subir 2 chiscos máis. É que non quero que torre. Por eso estou aí de pouquiño a pouquiño, sabedes, que a cebola. Adentro co alliño. Eso é. Que máis? Daqui xa temos listo todo. Fora. Ora, o seguinte que vamos a botar. O seguinte vai a ser a fariña. Sempre, antes co viño, sempre a fariña vai en contacto co aceite. Despois, o viño. Se precisamos, se queda moi espeso, non seguimos engadindo viño. Engadimos auga ou o que temos. Ideal, un caldo de peixe. Neste caso, feito do mesmo peixe co que imos a facer, a xarda. A pataca, aí está cocendo. A teño no 7, está fervendo moito. Vou no baixar ao 5, ao 4. Mientras para que non rompa, baixiño, vale? O lume. A cebola, mirade. Aquí que estou pendente, vou no subir un pouco, a 8. E aí, e se vou remexendo, pois non se me torra. E así adentro un pouquiño máis, vaise facendo. Voulle botar moi pouquiño sal, moi pouco sal. Ahora, para que? Para axudar. Por qué? Porque despois o resto do sal teño aquí. Bueno, vedes? Agora baixo 7, 6, 5, 4, 3, 2. Isto xa o teño. Que vai agora? A fariña. Pouca, Vamos a empezar así. Así. Unha culler, medio, non vou dicir rasa, pero casi. E comezamos. Non vai moito máis, Vedes? Mirade o espesor xa que colleu. Vedes? Non lle vou botar máis, Non lle vou botar máis fariña. Insisto tamén nesto, porque, bueno, pois porque nos ten pasado de coller, botar unha, a mí me ten pasado, de pasarme un pouquiño ca fariña e despois precisar medio litro de caldo máis para regular todo iso. Así que non vos pasa a vos. Mirad, un chisquiño máis, un chisquiño é isto, mirade. Isto. E aquí sí que fora. Que non queda aí dentro. 3, 5, 6, 7. Cociñamos a fariña. Repito, cociñamos a fariña. Si embarcamos ahora mesmo con un líquido, é cando comentemos o pecado de que as croquetas, as bechameles e todo iso, quédasenos pois con ese sabor a fariña en cru, que é moi desagradable. Pero aquí sí. Tampouco precisamos moito, pensade que é como o pemento doce. O pemento doce, no momento que este en contacto co aceite, bótalle algo xa que se non se queima, produce amargor e tal. Por qué? Porque está en pó. Isto é exactamente igual. Non vai dar ese amargor, pero sí que se pode queimar, non? E tamén hai que dar unha volta para que se queime, Se estades aquí, non se vos queima. Ahora sí, ahora xa temos cociñada. E agora é cando embarcamos con esta media cunca de viño. Vale, non tedes o amontillado este, botade o que teñades na casa, vale? Un viño branco que se xabó, tanto mellor que ben ulé.
Eso é. Para dentro. Aí está, media cunquiña. E deixamos evaporar o alcohol. Volvo facer alusión a eses técnicos inventores. Vedes? Mirade, mirade que espesor ten, con unha cullerada, de fariña. Está evaporando o alcohol, o arrecendo é moi rico, moi rico. E agora correximos ca auga de cocción. Perfecto, perfecto, perfecto. Ben, ameixeiras, gústame. Estou contento. Un pouquinho de carne. Unha e dúas. Vale, seguimos mesturando e xa embarcamos ca xarda. Isto vai a evaporar. Ahora, e vai dar outra vez o espesor. E despois, cando teñamos todo isto, aquí escoamos a auga que queda aquí. Embarcamos todo o que hai aquí, o embarcamos para aquí. E temos un pratazo. Un pratazo. Oye, por que non faz todo na mesma tarteira? Porque senón non podo traballar así. Non podo facer todo este chollo. Teño a pataca aí, que se pode facer? Bueno, podese facer, pero a pataca acaba rota e demais. É moito máis elegante, máis xulo facelo así. Queda moito mellor. Vale. Para aquí. O perexil, como dixen, ao final. Vale, aquí vamos a sentar así, non? E isto, en nada, en 3 minutos teño. A pataca, por aí quedaralle tamén, 3 ou 4 minutos. E despois aquí, imos a sentar ben asentadiña aquí, na tarteira B, na tarteiriña da pataca, que é a que vamos a presentar na mesa. Vedes como vai collendo o espesor? Vedes? Que rica é a xarda, e que bonita, é unha pasada. E tamén, eu sinto moito, gústame moito traballar con isto, porque como levo traballando, sobre todo cos peixes, desde que era cativo, vin a evolución na cociña destes peixes que digamos que eran peixes de pobres. Porque así, peixe ao besugo, todos ao mole, peixe rá, eran os bós. Este era o peixe que fai nada descarte prácticamente, non estou falando de moitos anos, que eu teño 49 e con 20 anos lembro cando os pintos e as marajotas barrajalaban, directamente. Chegaba para atrás, un pinto, unha marajota, solamente por non limpalas, vai agora. E tamén fan unha caldeirada de goiado. Bueno, vedes o chollo, verdad? Mirade, estou falando de 3 minutos, vedes o branco que hai aí, como comeza, isto nada, isto en 2 minutos, témolo. O que pasa é que non vou botar o perexel hasta que me falta 1 minuto. Mirade, o chisquillo dun ollo, remato, que coza a pataca, escoo, asento isto, e xa sigo con vos. Non vamos perder ningún detalle esta receita. Agora. Ben, vedes a salsa, sentei, escoei, foi o único que fixen, E agora é cando vai o perexil. Aí, ligamos, vai todo para dentro, Ben, ligamos. Aí temos, oi que recendo, que rico. Mercade pan, Mercade pan. E aí vai. Eso é. E agora, o único que ten que ferver ahora mismo é 1 minuto para ligar sabor. Asentamos este o toca meixeiras, Porque este mexillón, agora mesmo, ten a sorpresa. Ten esa sorpresa do aliño, do vinagre, do aceite, da pimenta, sube moito de sabor. Cando sube moito de sabor é cando metes un mexillón deso e digo, pero que é o que pasa aquí? Aquí o ideal é meter o mexillón abondo, pero que teño unha veciña, non sei se a coñecedes. A ver como lle sentalo a veciña. Bueno, vemos aí na esquiniña da mesa, vale? No chisco deste ollo. Agora. Hoxe cociñamos un clásico.
Facemos un caldo coa xarda e unhas verduriñas. Abrimos os mexillóns ao vapor. Reservamos parte do caldo e a outra parte incorporámolo ao caldo de peixe. Aliñamos os mexillóns con pementa, aceite, vinagre e a súa propia auga de cocción. Nunha tarteira cocemos as patacas e os chícharos no caldo de peixe. Noutra tarteira rustrimos a cebola e o allo. Incorporamos a fariña e cociñámola. Engadimos o viño e o caldo. Buscamos o espesor e asentamos os lombos de xarda. Deixamos cocer 5 minutos. Pasamos a xarda á tarteira das patacas. Volcamos a salsa verde co perexil, cocemos 2 minutos máis e listo para comer. E aquí temos unha tarteira, non en prato, Aquí a tarteira vai para a mesa. Estou moi contento porque o máis importante da cociña, o máis importante, o que está por enriba de todo de presentación e todo, é o sabor. E aquí este prato está cargadiño de sabor do noso, ademais, moi recoñecible. A xarda, igual que os 3 peixes azules, non? Que máis nos representa o xurelo e máis a sardiña xunto a xarda. Cuidado con ela, Cuidado. Xa, gracias, que a temos aquí agora mesmo, a temos aquí arriba. Os mellores cociñeiros xa se pelean por esta peliciña, por esta. O verbel, que é diferente, Eso conto-vos outro conto, outro día. Se non, vai ser todo no mesmo día. Bueno, eu vou disfrutar, Eu e os meus compañeiros que teño por aquí ao redor, sí que vamos a pasar ben. Un biquiño, unha aperta, o sorriso sempre na boca, e ata outro día. Chao.